Bos días e benvidos e benvidas un ano máis ao Carambexo de Tirán. Este ano o noso proxecto leva por título Unha viaxe no tempo, no cal fixemos un percorrido polas diferentes etapas da historia. Para o seu coñecemento, cada mércores reunímonos en diferentes grupos interniveis e participamos en obradoiros rotativos. Comezamos con infantil e primeiro ciclo de primaria, os cales se centraron na prehistoria. Para elo, fixeron os seguintes obradoiros. No primeiro deles participaron nun taller de cerámica, no cal fabricaron louza con arxila. Noutro, achegáronse a vestimenta creando un tear con paus e lá, como facían os nosos devanceiros. Unha vez vestidos, precisaban xollas para complementar o seu atuendo, polo que realizaron colares preciosos. E como a agricultura era o modo de vida naquela época, fixeron unha recreación dunha plantación de lentellas. Outros, en cambio, preferían dedicarse a planear situacións de caza, empregando sílex para logo plasmalo nas covas a través de arte rupestre. No segundo e terceiro ciclo de primaria tamén estiveron traballando a prehistoria. No obradoiro de maquetas tiveron a oportunidade de representar de maneira fideligna como vivía o ser humano nesa época. Noutros talleres, convertéronse en actores e actrices por un día. Para elo, por grupos, tiñan que preparar un guión no que viaxaban ata a prehistoria. Creaban os personaxes, a situación e, tras ensaialo, representaban a escena aos outros equipos. Aquí os vedes interpretando unha escena típica prehistórica. Neste outro obradoiro, como podedes ver, elaboraron machadas e frechas con elementos tan sinxelos como arxila e canas. O resultado é realmente vistoso. En estas situacións de caza tiñan que estar en moi boa forma física. Para elo, se exercitaban realizando os seguintes exercicios. Dende subir polas árbores para conseguir alimentos ata deseñar técnicas de caza e recentemente, co fin de conquistar territorio, recibiron un adestramento lexionario. Forza, velocidade, resistencia e loita. E no último deles, tiñan que crear unha peza musical cos carillóns en base á música percutida da prehistoria. Que gran traballo fixemos nestes obradoiros! Alfarería, xollaría, agricultura, cantas técnicas aprendemos neles. A bofé que sí, de feito, ollade cal foi o resultado final do elaborado neles. Isto dos obradoiros está moi ben, pero que foi o que realmente aprendemos da prehistoria? Pois, para comprobalo, imos saír ás aulas a entrevistar ao alumnado. A prehistoria é unha época onde apareceron os primeiros seres humanos hasta a invención da escritura. Divídese en tres partes: Paleolítico, Neolítico e Idade dos Metais. Vos sabedes onde vivían os da prehistoria? Durante o Paleolítico vivían en covas e eran nómades. Porque sempre estaba viaxando. Despois se converteron en sedentarios e vivían en povos ou aldeas. Na prehistoria dedicábanse á pesca, á agricultura, gandería e á caza. E ademais, sempre collían minerais ou pedras para facer as súas herramentas para matar aos animais e domesticaban animais para hacer a gandería e cultivaban cereais e máis comida. Alimentábanse carne, peixes, nas frutas. A música existiu na prehistoria. Facíana co corpo e cos instrumentos feitos da natureza. Na prehistoria había animais, algúns extinguéronse como o mamut e a
vestíanse con as peles dos animais e que cazaban. Inventaron a nube, a ruda e ferramenta. Construíron megalíticos, dormes, medidas e croquetes. E ata aquí o noso caranguexo informativo. Agardamos que vos gustara. Decálogo!